xa perdín os dedos, pero aquelas cousas que tocábamos en Santiago non as esquenzo, non. Home, Santurio, canto tempo. Home, Santurio, que tal? Venga, Dios mío. Anda, que vos, Dios mío. Digo eu. Que tal estás? É que te botas a cabeza. Pois o mesmo que vos. A miña é natureza. A miña tamén, sí. Non digas mentiras. Bueno, que tal? Ben, sí, queredes tocar algo, non? Tocamos. Sí, pois a ver, que te dei máis imas. Que queredes tocar? Tiras. A de Leno? Vamos. Acordate? Va. Bueno, a ver, vamos, empezamos. Logo. De la guitarra. No. Quero tocar eu. Que tamén é. Pero non se arrancando. No, deixa. Vimos a visitar e ti que? Pero quero tocar eu. A mí dame igual. Bueno, pero deixa. Se facemos un troco. Claro. Hombre, a desencontro. Os vecinos os amigos. Ai, mira que eres parvo, Dios mío. Que fan as mulleres. Que vai. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as ruas molladas de tanto como chover. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as ruas molladas de tanto como chover. Lela, lela, leriña, porque yo morro. Quero mirar as niñas dos teus ollos. Non me deixes que ten compaixón de mí. Sen ti non podo vivir. Llamaré trocas túas palabras. Dame el medo del corazón. Dame lúbricas túas miradas. Dame vida con teu doce amor. Lela, lela, lediña, porque eu morro. Quero mirar as meniñas dos teus ollos. Non me deixes e que compaixón de mí. Sen ti non podo vivir. Sen ti non podo vivir. Como ben sabedes, o galego, unhas veces por necesidade e outras por vocación, é un pobo tradicionalmente migrante. Dicir Galicia é dicir emigración. Velaquí a palabra de Neira Vilas neste tema tantas veces tratado na nosa literatura. Eu tiña un fogar, unha casa con edas nas paredes, de anduriñas na beira do pecado. Tiña un regueiro garuleiro, 4 ruzos baceros de albariño. Un ceo agarimoso, que feitaba de luz a miña vida. E se máis regalia merestese, tiña 20 anos, 20 espadas justicieras honradas, para exixir, para loitar. Perdí no todo, no xogo agoniante de migrante, recuperando gañar,
vivir, medrar. Trouxome a sorte, soedade e morte. E chegamos ao punto de poñer o galego ao servizo da ciencia. Moita atención. Preguntaréis-vos, a que ven colgar iso aló en Vigo? Non estou a falar dese cartel, estou a falar do botafumeiro. Sí, o botafumeiro da catedral. É ese obxecto do que conflúe a física, a igrexa e, como Galicia. Pois o motivo era a peste. Non me refiro a enfermidade. Refiro a cheiro que invadía o templo con tanto... divino. Con tanto malo cheiro despois de tantas e tantas xornadas de camiño. O primeiro colou superou os máis, o estilo rico. A idea estaba ben, pero non aguantaba para minar a flor. Había que mover o péndulo para que o loma se esparecese. E conseguiron. Xa temos constancia das anotacións do século XIV nas que se confirma o funcionamento do botafumeiro na ceremonia de veneración ao santo. E no século XV, o Papa Nicolau V promulgou un edicto ameazando con excomunión aquel que o robase. Xa que logo, os galegos da Idade Media desentrañaron o mecanismo do bombeo paramétrico, xeito pouco intuitivo de mover o péndulo. Pero, ollo, o estudo do péndulo só comezou con Galileo no século XVII. O que ven dicindo que os galegos adiantáronse 3 séculos os grandes da física. Juan San Martín, profesor da Escola Superior de Enxeñeiros Aeronáuticos de Madrid, interesouse polo funcionamento do noso enorme péndulo e fixo un estudio incluindo corrección de tracción, chegando ao resultado de que o sistema ten un ángulo límite de 84 graus. Dito con outras palabras, que o paleiro nunca poderá tocar teito. Este dato foi confirmado polos tiraboleiros, que por moito que tirase, nunca poderon escuchar o curioso limitador contra a bóveda. San Martín remata ese estudio referíndose a gran confluencia de casualidades que se atopan na Catedral de Santiago para que o botafumeiro os tiene na súa maior plenitud. Se quisésemos facer o mesmo, por exemplo, nunha catedral gótica clásica, habería que dispoñer dun aparello de 500 kilos ou 20 tiros equivalentes ás 3/4 partes da longitude do péndulo. Mentres que o noso botafumeiro non chega ben aos 50 kilos, e os tiraboleiros fan un tiro máximo de 1,5 m. Xa vedes, misterios da física ou do apóstolo. Todos creemos que o ser humano é simétrico, mas compre decatarnos de que isto está moi longe de ser certo. Reparade, temos un só corazón, un fígado, un estómago, un páncreas, que están nun lado ou noutro do corpo, sen un homólogo ao outro lado. Unha metade do noso corpo non é igual a outra metade. O mesmo ocorre co uso que facemos do corpo. Na nosa especie, por cada persoa zurda, hai 8 destras. Esta preferencia polo lado dereito ocorre tamén coa inclinación da cabeza, que é unha das primeiras manifestacións da simetría, porque xa se manifesta nas últimas semanas de gestación. E, aínda que esta simetría, no inclinado da cabeza, desaparece aos 6 meses de vida, acabase de demostrar científicamente que permanece oculta até a idade adulta. E, como se descobre isto? Pois vendo como nos bicamos. Sí, está sendo ben. Iso foi o que fixo un investigador da Universidade Alemá de Bochum, que, a xeito de vulgar paparazzi, dedicouse a espiar a parellas bicantes de todas as cidades e lugares públicos. Este investigador esmerouse tanto na toma de datos que até impuxo criterios firmes. Como hai moitas parellas que se acariñan moito e durante moito tempo, el só contou o primeiro bico. E, ademais, para ser válido, os bicantes non podían levar ningún obxecto que perturbase a tendencia natural a inclinación. Ao remate, este estudo quedou con unha mostra de 124 parellas bicantes,
das que case o 66% torcía a cabeza cara dereita e o 33% cara esquerda. Que os parece? Se ao remate, ata o amor e pura ciencia. Os galegos tamén sabemos rir e facer rir. Mirad o éxito que están a ter os monologuistas Luis Piedrahita, David Zamor, Paula Carballeira, Kiko Cadaval. Vai un exemplo do humor en galego feito por un galego. Unhas veces río abaixo e outras veces río arriba, como prove folla murcha de vermello desprendida, xa facendo remoinhos entre aguas cristalinas, ou parando nas orelas, ou fuxindo adoecida, e si corredando voltas polo mundo a nosa vida. O porvir ninguén o sabe. Hai que se dice en Galicia e desperta ao pé da torre da Xearte de Sevilla. Que se acosta feito rico e erguese non ten camisa. Raxo de mundo, carafio, mundo de trampa e mentira. Ai, chovenel como afora, e estamos como as sardiñas, unhas pegadas nas outras, e na banasta metidas. Hai aquí que non se queixe, nin nada que lle impida? E se non hai que non se queixe, e non fale mal da vida, por que entidade da morte non se coira a cobardía? O demo que non se entenda, tanto medo non se explica. Veña a morte, veña logo, porque isto xa está que trina. Pero a vir, veña para todos, para que os demais non se rían. Por mí xa poden tocar, mellor canto máis asiña, a trompeta do suicio, que eu teño a maleta lista. Póñense os reis as coroas, os arcebispos as mitras, os civiles os tricornios, os señores as levitas, os probes os chorombo, os sombreiras señoritas, na mentres eu poño as botas. E eu, o mundo por monteira, e vámonos de seguida para o Valle de Josafá, a que Dios contas nos pida. Estamos todos. Non falta ningún larpeiro na lista. Aí vai toda a humanidade, ricoiro que comitiva, uns bancos ollos baixos e outros van coa testa erguida. Hai quen marcha avergonzado, e quen non leva nin pisca de vergonza, e vai botando contra fora a barriga. Pero vai quedar isto solo como unha cousa perdida. Toque esa trompeta, que a miña xente embolina, ben mezclados na gran hora postreira da humana vida, o ouro fino como raya, a planta coa calderilla, os labregos das aldeas cos señoritos da vila, os millonarios cos probes e os salvados coa fariña, na mente eu poño as botas. E se hai que alguén me grita, que vende ese poeta que queda fora da fila dar conta dos seus ripios, eu responderei xiña, carafio, eu non vou, que o mundo sin xente por alguén precisa para que non roben o millo nin vayan alguén ás viñas, de modo que eu quedo aquí. Para que? Para agardar a finca.